Fernández, realizará una breve valoración del encuentro y luego responde a vuestras preguntas. Bueno, yo creo que el partido ha sido irregular, como, como suele ser habitual a estas alturas de, de temporada, en la primera jornada. Creo que nuestra puesta en escena ha sido buenísima, sobre todo quiero destacar la energía de los de los jugadores, ¿No? Que se refleja en el trabajo defensivo, se refleja en el trabajo en el rebote, creo que hemos estado muy bien y si a estar un poquito más acertados en el aspecto ofensivo, eh, yo creo que nos hubiéramos ido con una diferencia eh, un poquito mayor. ¿no? En el descanso creo que las fuerzas se igualaron, lógicamente esperamos la, la reacción de, de Burgos, pero bueno, hemos tenido cabeza, acierto también en momentos importantes para que la distancia en el marcador se, se mantuviera. Seguimos reboteando muy bien en, en ataque, que ha sido fundamental en momentos en momentos muy importantes y bueno, felicitar al equipo sobre todo por el despliegue por el despliegue físico y la intensidad que, que requirió el partido ¿Preguntas? Sí, la victoria ganar en casa es el inicio soñado, sin ningún tipo de dudas Concho, de Nacho no cuarto, primera para conseguir esa habitación? foi fundamental. Sí, eu, eu destacaría o traballo de Nacho todo o encontro, sobre todo no aspecto defensivo, porque tivo que pelear con cunha estrela como é Thompson, que é un xogador de moitísimo nivel, e o seu traballo no, no traballo defensivo foi fundamental, o seu traballo no rebote tamén foi fundamental, e alegrome tamén de que bueno, pois pues esa actuación para min tan boa veña tamén reflexada cos puntos, non? que moitas veces son o que chaman máis atención dos demais, pero eu hoxe quedome co traballo increíble que fixo no no campo defensivo e no rebote de ataque, todo fruto de, da enerxía e do desexo. Mas preguntas? Eh, costas eh, lesión que eran les nada tocados, anales que verlo con motos. Bueno, como motos, como motos non, pero si sí é certo que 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 un un bueno, unha boa mostra do do compromiso, non dos xogadores eh están mancados, non están ben de, de, todo, pero querían estar e querían eh, axudar o, o, equipo, non? E no tempo que estiveron na pista, pois xogaron como se estiveran ben de todo, pero lóxicamente non están, non? Max acabou con bastante dor no, no nocello, e, e Costas, cando chegaba xa ao final do partido, bueno, pois pues decidimos protexer un pouco para que neses momentos a o cansancio é alto e a intensidade é tan alta eh, non, bueno, Os riscos aumentan moitísimo, non? Pero si sí, estou moi ledo polo seu polo seu compromiso, polo dos dous, non? Eh moi ledo. Eh, podes de que está, pechado, está preto... Bueno, eu da da noticia de fin de semana que te podo falar é que estou moi ledo pola victoria do do Obradoiro, non? Todo o que nos señan... Falar dos xogadores que disputaron o seu partido pois eh, o mellor é que fale desco o director deportivo que é o encargado desas tarefas. Moito, isto non pare, e o sabor de boca feliz, agora tamén, tamén a Canarias son dúas Si, sí, como, como sería se tivéramos que ir a xogar a Guipúzcoa, Manresa, Málaga, Valencia, Barcelona, Madrid, etc., etc. Todos os partidos son moi difíciles na liga. Bueno, este ano pois estreamos este, este novo, bueno, esta, esta nova forma de competir xogando os dos partidos seguidos nas, nas Illas Canarias. Bueno, pois imos a traballar dentro luns para, para preparalos e a, e, e a disfrutar de, do que é xogar na, na Liga Andesa. Pero para nós agora mesmo, o primeiro é Gran Canaria e é no que imos estar focalizados a partir de mañan.